má que comemos hoxe, caldo, a miña cazolada, era o que quería, non había outra cosa. Se ve moita miseria. Aí está, pero a xente non reconoces. Pero vou te dizer unha cousa, pero aparte, eu teño falado con amigos, me falando con Manolo moitas veces, miseria habría, pero polo menos a xente era bastante máis unida máis feliz, máis unida. máis unida. E eu todo quero se te vea a fulana, eu non son un vello, teño 31 anos, e xa o tema cando era cacharela, cando era non sei que, xuntábaste todos, ahora nada, ibas a cortar leña, ibas a hacer, ahora nada. Nada. Ahora solamente a festa triunfa cando é de comer. Ainda pasaba un veciño que se lle costa carallo o filho. Sí. Ahora moita envidia, moito... Sí, o carto mata todo. Eso, a xente para... A envidia. O carto non, a envidia. Para os cartos tamén, como tiñas envidia, non tiñas cartos de que tes envidia. Nada. Pero hai xente que toca un pouco algo, a xente parece que é o rei do mundo. Todo o material E os cartos acábanse. O que hai que ser a persona a pisar na terra. Porque os cartos acábanse. Ai, Deus mío, canto eu ali na ponte, cos pertejeiros, que era a miña abuela dali, das pertejeiras esas que tuvestes vos. A miña abuela en Pedazo de Pan, era a nai e a miña nai. Mira como son os casamentos esos. Esa miña abuela casouse un diámetro, era moi rico. Que onde naciches? En que casa naciches? En que casa? Nací no Portazo. Sabes onde se chama o Portazo? De Vigo a Vidia. Ao lado da vosa casa, de frente. Sí, a neta está co Torres, ou eso? Xusto. Aí. Nacín aí, pero despois se marcharon para San Lado. Compraran esa casa, compraran os meus abuelos, os pais do meu pai. Era unha cuadra onde vivía Antonio máis Pepita, ao lado abaixo da de Virtudes, e de Virtudes era a nosa. Bueno, pero esa miña abuela casouse con que chamaban Rozas de Ame. Era moi rico. Pero morreu no ano da epidemia. Me parece que non me conoceu. Da lepra? Epidemia. Pero que epidemia? Non sei de lepra. Pois veu unha gripe e levou a moita xente, morreu moita xente. Chamamos epidemia. A peste, sí. A peste, claro. Estaba casado con esa miña abuela. Bueno, e ela xa falara con este que se casou dos segundos. Porque era do Porto do Medio. Falara con ele, para despois deixaranse. Ele quedou viudo tamén. E despois volveronse a casar os dous. Tiña dous viudos cada un da súa forma. E dicía comigo, ten historias, pero son realidades. E despois do primeiro home tuvo a miña nai máis unha que lle morreu. E do segundo home tuvo unha que está na Argentina, que tamén morreu, e máis a nai destas pertejeiras. Pero todos se chamaban medios hermanos. E ele tuvera da primeira muller dous homes, que era un Juanito do Pertejeiro e máis outro Andrés, que era o pai dun que era xogador chamado Bernabé, que vivía en Anjusto. E chamabanlle todos, tratábanse todos de hermanos, porque todos eran máis ou menos da mesma edad, pois criáronse xuntos. E cando miña nai estuvo operada, que tuveron que operar daqui hasta aquí, para ter o meu irmán, que era cesárea. E ese meu tío Andrés, que traballou moitos anos en Lozano, un comercio moi grande que había. E chegou e dixo, ai, miña irmãtinha do vello, pumba, caiu no piso. E vieron os médicos a ríanse, e bueno, a que non atendemos? A enferma ou a que está de lado. Pero levábanse de maravilla. Hoxe en día, ainda non se levan uns mesmos hermanos uns cos outros, porque canto máis. Eles non eran nada. Juanito e Andrés non eran nada de miña nai, nada. Pero tratábanse como hermanos, que se criaron xuntos. Antes, é o que falábamos, antes éramos todos un... Habría envidia, habría todo, pero polo menos falábaste cos vecinos, e xuntábaste para a festa. Estabas nunha reunión de todos, que? E cando había baile ali xunto diante da vosa casa. Pero iso todo tamén inclui moito tema da televisión, do teléfono. A televisión xa cada un se mete na súa casa. O teléfono xa chamas en vez de ir a casa do vecino. Ter iso como se chama... Internet. Oxe, por iso dixo eu, a xente desorientouse. Foméntase o individualismo todo. E vai haber moito máis a condición os rapazes, vai ter todo que imos volar, ai, mi madre, me cago. Volar, si. É moi boa cousa que as adelantos, sabendo utilizar. Todo non se asusta a medida, non se pode usar. Claro, bueno, é así. Hai que ter valores tamén, senón... Se non tes os estudios xa non vales para nada, se non hai traballo, tens que estar na calle. Unha vez un ali pola Angustia, barrendo, era médico, diciendo,
E ti como andas barrendo? A ver quando deixen atrás da porta, teño que traballar para criar os Se sempre houve crisis, home, moito peor que agora. O que pasa que agora, como tes tanto, e quedas a dúas velas, diste, e é que fago con tantas cousas. Aunque as queira vender, por exemplo, Carmela ten moito e non ten nada. Quere vender a nave e non ten a can. Quere vender un piso e non ten a can. Entonces, que ten? Ten que pagar os contribucións a todo. Bueno, é así, debo que aí onde está é unha maravilla como está iso todo tan arregladinho, para a nena, teñen na maliña, ten, como se chama o que ten? Varicela. No, Varicela. Os graniños. chamamos outra cosa. Varicela. Sarampión? No, varicela. Chama toda che de granos. Varicela. Sí, parece. Varicela. Tío, ti veches, verdad, Iván? Creo que sí. Creo que sí, creo que sí. A mí que me sona cando íbamos ao colexio que ti tiveras, que tes unha marca na cara incluso, ves como E eu tuve ¿Dónde? nun lado, Este lado, sí, como unha Este é do Balín. ves, estaba dudando se era do Balín ou do Este do Balín na primeira. non estaba segura se eras ti ou outra persoa. Bueno, abueliña, dalle un bico isto un segundo que xa paro. Joder, tamén todo o día el baches hoxe con isto. Fixaxe moito traballo máis que iso. Da igual, dille aos teus fans, mira, Me van cajar todos. ai, A Piroli, a Betty, Xaime, venga, di. todos que estean contentos. Betty, Que sean felices. Xaime, María do Piso, María Maricé. Dolores, a Pradera morrería. Sí, creo que sí, ¿no? Creo que sí. María Dolores Pradera. Ni idea. Bueno, mi amor, Era unha cantante. Non sei dalle un que. biquiño a cámara. Miran que se esa tamén de 27 anos. Tanto facía, non sei de onde era. Inglesa. Tanta cousa, Unha chave tanta inglesa. cousa. Entre o alcohol e a droga, catapum, perdeu marcha. Alá. One House. Iso é que ben que se vive. Vívese de caralho. Bueno, chao. Chao.